Entón eu dixen nese momento, cos seus argumentos, dixen, hostia, que chévere, Teatro Amarelo, que chévere. Entón, ele entendiu que eu estaba propoñendo chévere teatro, actividade, reparacións de tractores, Avenida Lugo número 4, cuarto dereita. A ti pasoche factura ser un dos rostros de Nunca Máis? Vin cormoráns morrer, vin chorar lágrimas negras, non? Dixo Cheu que Feijóo volve a meter al tripa adiante, pero isto non estaba xa janado na rúa. Presentación, Miguel, toma a primeira. O noso invitado de hoxe entrou en todos os fogares galegos como percebeiro furtivo, anos despois, como integrante do grupo Chévere, foi Premio Nacional de Teatro e agora, últimamente, anda dirixindo un clan de narcos. Non te metas aí, non te metas neso, home. Xa chegamos, veña. O chiste que o conta ahora. O chiste. Miguel de Lira, como estás? Que tal, Luis Pardo, que tal che vai? Moi ben, encantado de terte aquí no vagón. Pois gracias, estou flipando con este sitiño tan bonito que encontrachedes, gustame moito. Foi moito traballo poñelo así, Sí, temos aquí unha distancia que nos separa un pouco o micro, se a cousa se violenta un pouco, gustaría aproximarme máis a ti, pero... Incluso podes aproximarte ainda que non se violente. Vai ser pacífica. Vai ser pacífica de entrada. Vale, voume. Non me parar a pensar que isto de sentar a alguén do teatro nunha cadeira amarela como acabamos de facer, isto dache algún tipo de mal rollo ou...? Non, xa vin que ti sentaste na gris. E onde me mandas? Puxaste a amiga amarela, cambiaches desde aquí orde. Non só me disgusta, sino que me gusta moito, porque mira, nós cando empezamos como Chévere, vou a primeira, os oríxenes, en Maestro Mateo, na Escola de Artes e Oficios en Santiago, Maestro Mateo, un curso de teatro, non sei canto, creamos un grupiño de traballo, de repente non tiñamos vocación de montar un grupo profesional, ni moito menos, pero de repente saliron uns 2 ou 3 bolos pola Diputación da Coruña daquela, non me preguntes por qué, e de repente pedíanos un CIF e máis un nome do grupo, que nin siquiera tiñamos, xa tiñamos unha hora que era Servicio Discrecional, que mira, vai ben que apropiado, non? A este entorno, Servicio Discrecional, que era así unha hora de gags e de sketches rápidos e tal, para presentar como na Plaza dos Bombeiros, detrás da Escola de Artes e Oficios de Maestro Mateo. Era como un exercicio de fin de curso. Aí onde se fai a cacharela de San Xoán? Sí, onde está a cociña económica tamén ao lado e tal. Aí empezamos Chévere, debutamos aí. Entonces, como tiñamos o que che decía, tiñamos que ter un nome do grupo, entón fixemos un entente, os 14 ou 20 que éramos daquela, non sei, pois nomes tal. E John, o inglés que estaba con nós daquela, John dixo, podemos chamar al grupo Teatro Amarelo. Teatro Amarelo porque... Dixo, por qué? Porque dá mala suerte en teatro, Molière, non sei que, non sei canto. Entonces, nosotros somos un grupo punky, non sei que, non sei cuánto, Teatro Amarelo es provocador e tal, non? Entón eu dixen nese momento, cos seus argumentos, dixen, hostia, que chévere, Teatro Amarelo, que chévere. Entón, ele entendiu que eu estaba propoñendo chévere. Entón escribiu ali chévere, de feito a primeira puxo con B, si non, con V. Tal, chévere. Palabra bonita con 2 Es. Suena, que significa chévere? Bueno, todos dixemos, chévere significa guai, pois é positivo, tal. Espírito chévere sempre é unha cousa boa. Entón, di el, me gusta moito a palabra para o nombre de grupo, chévere. E dixe, non, pero chévere non é un bo nome para o grupo, porque chévere asociase moito cos culebróns. Daquela estaba moi de moda os culebróns, Cristal, Topacio. De feito, nós fixemos tamén un culebrón de rúa que chamaba Cibeche, logo falamos, se queres. Era a moda dos culebróns. Entón, pois eu resistime bastante a que se chamara Chévere, votamos entre os que estábamos Teatro Amarelo ou Chévere,
e saliu Chévere por maioría. O pobo soberano. Solo me opuxen eu. Nada máis. O sea que- 13-1 ou 14-1. O que fora contra un. Non podían ser 13-1 porque será 13 Levo amarelo. toda a vida con ese nome que me persigue do Chévere, que me persigue non, xa o teño moi asumido, pero sempre como cunha certa vergonza, porque non é un nome propio galego, sempre me pareceu que é un nome sudamericano moi de culebrón, moi distinto ao que nós queríamos representar na nosa ideario teatral. Ti preferías ser amarelo. Teatro amarelo, porque gustaba máis esa idea do provocador. Por tanto, estou encantado aquí neste sofá amarelo. E para acabar a anécdota, un día despois co tempo, fora no 93 a Cuba, un viaxe porque iba a caer, que era o rollo da perestroika, iba a caer o sistema cubano, e eu como tuvera un avó en Cuba, despois tamén, se Dios quer, falaremos del, que ten que ver con un obxecto que tiño aquí tamén, bueno, en fin. Total, que eu quería ir a Cuba. Collín un billete antes de que caera Fidel, toda aquela historia, cheguei no avión, atopei a Emilio Cao, Anda. o arpista, músico compostelano, ahora deixounos, pero el tamén viaxaba pola súa conta, eu tamén pola miña, eu reconocí no Levaba vista. arpa, non? Non, pero viña a veces pola sala NASA, que nós xa tiñamos a NASA era do 92, isto era no 93, entonces el decidimos facer o viaxe xuntos, moi ben, tal, e o día seguinte tiña que levar un paquete a Neira Vilas de parte de Isaac Díaz Pardo, un paquete que lle levaba con cousas de Edicións do Castro, movidas, cousas deles, non? Libros e tal. Entonces fomos a casa de Neira Vilas, e acordo que Neira Vilas dixo, entonces, vos que sodes galegos? Sí, somos galegos. E tú que eres tal? Non, eu sou músico, toco a arpa, tal, di Emilio Cao. Ti queres me sonar, arpista galego, tal. E ti, chaval, era máis rapaz. E ti, chaval, tal. Non, eu estou aí, empezamos montando un grupo de teatro, a ver, non sei que dará de sí e tal. E como se chama o teu grupo de teatro? E eu, merda, hostia. Bueno, o grupo de teatro chamase Chévere. Chévere, di el. Sí, xa sei que non é unha palabra moi galega, Neira Vilas, non? Tal, e que non sei canto, e entón di el, no, pero Chévere, dixo, no, é un nome, xa sei que é un nome sudamericano, máis cubano, venezolano, que sei, asociado cos culebróns e tal. Daba un pouco de vergonza dicilo. E di el, no, home, tranquilo, no, pero non, eu creo que Chévere non é unha palabra latinoamericana, no, deixame ver. Entón fui a unha estantería enorme, todo cheo de libros, vivía ben, que fixera a revolución, tiña unha casa no Vedado. Bueno, colleu un libro gordo ali enorme como o de Petete, e empezou a ver ali, e buscou un superdiccionario, buscou Chévere, dicía Chévere, palabra originaria de Sierra Leona e Guinea, desa zona de África, que pasou Latinoamérica ca trata dos escravos, asentouse finalmente en algúns países de Sudamérica, non sei que, significa guai, non sei que, positivo, tal. Entonces, despois dixeme, bueno, pois xa podes estar tranquilo, o nome do teu grupo de teatro non é latinoamericano, é africano. O sea que foi Neira Vilas o que te reconciliou co nome de Chévere. Exacto. Soaba a historia de película, non? Emilio Cao e Miguel de Lira coinciden Bueno, nun avión para pois- levar material de Díaz pois- Castro a Neira Vilas e casi Pois non un arranque quería. dunha peli de espías, Non quería, sale pola anécdota do Do sofá amarelo, non. Todo por preguntar pola corda. Pero igual temos que facer unha película disto. Non che digo que non. Dixeches antes que ainda non tiñades CIF. O primeiro CIF de Chévere creo que ten unha historia tamén, non? Tamén nesta altura, xa nos abocamos aí aos albores, lajo, non aos Fernández albores, sino aos albores, que son os albores de autonomía gallega, non, aos albores de Chévere. Entonces, xusto nesas contratacións que nos fixo, bueno, xa o nome quedou claro que era Chévere, non? Sí. Vale. Co apadrinamento de Neira Vilas, que é un nome africano, Agora- o tempo aínda mellor, pero facíanos falta un CIF. Entón non sei quen dixo, non, conozco un xestor na Plaza de Galicia encima de ali donde era a armería Toribio, non sei, sabes, ali na Plaza de Galicia, bueno, arriba había un xestor, típico xestor con carpetas, tal, musquiñas ao redor. Manguitos tería O daquel. sea, un xestor de Ibáñez. Si imaginamos de amigo de Mortadelo, unha cousa así. Fóramos ali e pedíremoslle cal era a sociedade máis barata, máis fácil, e di el, bueno, a que menos tens que pagar máis rápido, non sei que, porque temos unhas actuacións aí da Diputación. Bueno, pois a sociedade civil, di el. Ok, pois sociedade civil, canto é? Non é nada, pero ten que ir á delegación do goberno a Coruña, non sei que hai que dar de alta. A ver, cubrimos a ficha, veña. Actividade, nome do grupo, Chévere Teatro, vale. Actividade, dixo, bueno, representacións teatrales, xamai así, non? El apuntou unha letra como de médico, sabes?
enderezo, Avenida de Lugo, número 4, cuarto dereita, que é onde vive eu. 4, cuarto dereita, quédate con este detalle. Entonces, bueno, cubriu quen son os socios, non, claro, os que éramos, tal. Alá foi. E dali a unha semana volviu. Oye, que xa tendes aquí o CIF, tal, vinde para aquí a Sociedade Civil e tal. Entonces, temos que, tuvémoslo enmarcado, ahora non sabemos onde temos en Chebre, témoslo perdido, pero tiñamos o CIF aquel, que era Chebre Teatro, actividade reparacións de tractores, Avenida Lugo número 4, cuarto dereita. Digo que te levando o tractor ao cuarto dereita. Entón, nós fomos unha empresa de reparación de tractores nos primeiros anos. E iso como foi? Porque no goberno civil da Coruña, entre que o xestor escribía como letra de médica, escribía moi apurado, que non se entendía un carallo. Eu xa cando estaba escribindo... Teatro tractor... Sí, reparacións, representacións, andalle cerca. Teatrales, tractores... Bueno. Si me apuras tamén. E tal, o tipo escribiu, despois na delegación da Coruña, para o funcionario de todo o que lle chegou aquelo, pois na reparación de tractores. Tamén a actividade de representacións teatrales. Sí, igual había menos, igual había máis reparacións que representacións. Seguramente. E ninguén reparou que era un cuarto piso. Pero bueno, estuvemos... Entón, acórdeme que nós además presumíamos deso, porque no primeiro ano, nos primeiros anos de Chévere, cando ainda tiñamos este CIF de Sociedade Civil, as primeiras críticas que tiñamos por parte do sector máis purista do teatro, que o único que soubo darse conta foi Roberto Vidal Bolaño na altura, porque moitos dicían, pero eses non fan teatro, que fan eses? Eses non sei moi ben que fan, incluso algunha crítica que non salía na prensa na altura. Sí, pero Chévere non fai teatro, eso non é un grupo de teatro, calquera cousa menos un grupo de teatro. Viñenos por aí algunhas puñaladas. E nós sempre reivindicamos, no, é que nós non facemos teatro, nós reparamos tractores. Claro, eso dábamos a cortada. Claro. Aquí estades con Vidal Bolaño, precisamente. Precisamente. Sí, porque foi dos poucos que xa na altura, Vidal Bolaño, soubo ver que aínda nós non facendo un teatro ao uso, un teatro clásico, nin un teatro do teatro que se facía na altura. De altura estamos falando de... Da altura estamos falando do ano 87, 88, 89, por aí, non? Que xa se consolidou o proxecto. Entón, claro, nós facíamos un teatro de que non era un teatro isabelino, a italiana, clásico, a un supoñer que cun decorado, cunhas normas teatrales que se esperaban. Nós, xa desde o principio en Chévere, facíamos moito espectáculos ou accións teatrales de creación colectiva que facíamos en distintos espacios, non? Gustaba moito a idea de espacios. Temos actuado en trens, como este, temos actuado en barcos. Na Expo de Lisboa fomos nun barco desde o Jorobe hasta a Expo, o Valle Inclán Pirata, logo xa hai tempo desarrollamos. Facíamos performance en facultades, en prazas, en aeroportos, en total, tamén en teatros, porque o clima en Galicia obligábanos a ter que meternos a buscar un poquinho a cuberto, non? Ponernos a cuberto nos algúns meses do ano. E tamén algúns, por exemplo, espectáculos como o Servicio Discrecional que nació na rúa, ou Supersónica en O mal nunha couga, algúns espectáculos que naceron na rúa, despois metémolos en interior. O sea, fixamos unha adaptación para interior para entrar un pouco xa no circuito teatral. Por tanto, sí que nos convertimos nun grupo de teatro, pero non era a nosa vocación. Nós éramos un colectivo bastante ecléctico pola procedencia tamén dos componentes de Chévere daquela, e non buscábamos ser un grupo de teatro. Por eso, supoño que a xente, os críticos da altura, non lle parecíamos un grupo de teatro ao uso, tampouco levábamos fular, nin pañueleta, como levamos. O fular é importantísimo. Moi importante. Porque ti chegas ao teatro casi de casualidade, non? Pódese dicir que sí, que foi así como un rebote de casualidade, sí. Foi... Concretamente, fui xogando a improvisar. Este inglés do que referenciei antes, John Isham, que foi moi importante nos orígenes de Chévere, non? Ele se viña de Inglaterra se fixera algo de clown alá. O clown era unha cousa que por aquí non se conocía ainda moito, xa existía, pero non se conocía moito. Tamén o que se chamaba, que despois foron os monólogos, que era un pouco todo ese mundo do stand-up, non? Stand-up, o Só ante o peligro. Xa había nos clubs de Londres, de non sei onde, de Manchester, non sei por lá. Pero Santiago non. En Santiago ainda non chegara. Entonces, na altura, por eso nós na altura empezamos a facer ese tipo de actos pánico, performance, presentacións de cousas, valíanos o número K,
valíanos un teatro, valíanos un tren, valíanos todo, e de feito aí é onde máis nos divertíamos, con música ao vivo, xa con pinceladas de clown, sin grandes decorados, xogando con Espacio Vacío de Peter Brook, xa tiñamos referencias, Peter Brook, os Monty Python, non sei que non sei canto, todo cine mudo, Chaplin, Keaton. Bueno, claro, xa nos estábamos armando, pero a verdade é que John abriu bastante aí abriu ventanas de outras posibilidades de facer artes escénicas, non? E eu daquela o teatro que vía, pois por aquí era o Teatro Galego na altura, que se estaba ben, pero era un pouco estaba como era un pouco anclado a un certo a unha certa rixidez, chamémolle así, non é que non estaba mal, había boas propostas, pero entón nós obviamente queríamos romper esa rixidez con Teatro Amarelo, viñamos con outra dinámica e con outras ganas de facer cousas, entón que nos dixeran que non éramos un grupo de teatro al uso case era un piropo, non? Claro. Ti levabas un tempo xa en Santiago, marcharas de Lira a Santiago a estudiar antes, non? Antes da facultade. Pero moito antes, xa, eu xa viñen aquí cheguei a Santiago con 11 anos, 11 anos. no 75. Nada máis Vai chegar, ano. sí, nada máis chegar morreu Franco. Foi bastante guai, porque joder, máis a mí meterme nun colexio privado, e o choque térmico fora brutal, de vir de Lira a andar por aí facendo cabañas nos pinos, de ser casi un neno castelao, a de repente entrar nunha disciplina de educación privada, que meu pai, claro, el miraba por min e quería todo mellor para min, pero aquilo era bastante duro. Para min foi un choque cultural tanto nos compañeiros que había, que eran de outra caste social maiormente, todo foi como para min chegar a Santiago foi unha especie de serpullido. Nun primeiro momento foi como, hostia, tuve que digerir eso, e non estaba pasando ben, entonces fui cando morreu Franco, e deron prácticamente unha semana de vacacións. Volviches encantado a casa. Claro, todos no patio, chavales, Franco ha muerto, os calceiras para arriba. E eu sobre todo era porque tiña unha semana de vacacións, poden ir para Lira. Nesa semana en Lira sí que fixe un examen de unha reflexión profunda de, hostia, o mes anterior non o pasara moi ben, ou que fora, joder, en Santiago, hostia, os meus colegas, que tal en Santiago? Eu tiña que disimular, ben, pero non moi ben, realmente. E a raíz desa semana de que morreu Franco, houve un antes e un despois. Todo mellorou, morreu Franco, todo mellorou. Sí, cambiou o meu chip, eu cheguei outra vez ao colegio, non sei canto, e nesa semana eu xa era outro, xa me transformara un pouco, xa asumía a miña condición de que tiña que estar ali, naquel colexio, que tiña que estar en Santiago, con 11 aniños, pero estaba externo, entón estar externo dábache ainda menos mal. Entón foi unha etapa brutal. Que coleccionabas? Eso é porque sabes algo, tío. Eso é por... Algo che contar. Pois xusto... non me despejo do relato. Vale, mira, xusto un desos, no primeiro mes que cheguei ali, e miña nai tiña unha zapatería en Lira. Unha zapatería de calzados Clarisa, calzados Martínez, que era Clarisa miña nai, que ainda está viva. Entonces, miña nai regalárame uns tenis, que volvense a chamar ahora, unhas zapas, uns deportivos, como lle queiras chamar, que eran da marca Keds. Logo había Keds, Boxer, como se me dis hoxe en día, pois, a New Balance, ou que te queira, Adidas, ou que sexa, non? Eu estaba super contento que as miñas Keds, unhas Keds blancas, moi guapas, non? Entonces, un día, naquel colexio, prefiro non dicilo ahora para que quede a dúbida de que pode ser Santiago, podían ser varios, vou deixar no anonimato que colexio era. Naquel colexio había bastante pijo por metro cuadrado, porque, lóxicamente, os fillos da xente ben de Santiago casi todos iban ali e tal. Eu codeábame con esa xente, tamén había algúns poucos de fora, que éramos do extrarradio, da aldea, non? De Baio, de Sas, de Vimianzo, ou de Lira e tal. E eses detectabas perfectamente os que eran de fora e os que eran pijos de Santiago. Entón, daqueles pijos dixome un día, tú quen eres, tal? A mí xa me chamaban Chispi daquela, Chispi porque dicía Chispas, o meu taco era Chispas, non? Entón, un profe detectou, empezou a chamar Chispas, e logo quedoume Chispi, polo fútbol, eu xogaba moi ben ao fútbol. Entón, eu dixe, non, son Chispi e tal. Chispi e tal. E Chispi, e tú, como llevas tenis, Pailán? Entón, hostio,
aquilo foi como chegou mal, mano, como que porque ya o tienes pailán? Se ademais os eran os mellores tenis da tienda da zapatería de miña nai, que mo regalara tal, eu estaba todo orgulloso, non sei que. Entón, eu mireille para os seus zapatos, eran zapatos castellanos con borlita, destas borlitas castellanas, non sabe? Bueno, que ainda están de moda. A día de hoxe están máis de moda que antes, casi. Total, que de repente, entón el chamoume pailán, non sei que, para mí foi un insulto, entón automáticamente tireime os seus zapatos e arranquei as 4 borlitas dos 2 zapatos, o tipo quedou flipado. Era máis grande que min. Chaval, me cago yo, te voy a dar unas hostias, non sei que. Empezou a correr tras de min, pero eu corría moito. Entón escapei, aquel día escapei, tal, e nunca máis volvín a saber dese tipo. Entonces eu quedei que as 4 borlitas, e ainda tiña a caixa dos zapatos dos skets de miña nai, da caixa na que viñan aqueles skets, ainda tiña a caixa na casa, aquí no piso da Avenida Lugo, na Avenida Lugo número 4, donde tiñamos a reparación de tractores. Vale. Entonces, a esas 4 borliñas metinas na caixa de zapatos. Pero despois seguín. Entonces, que pasa? Isto non debería mellor contalo. Bueno, moitos deses xa darades igual. Pero o que roubaba todas as borliñas dos zapatos castellanos no xinasio, cando íamos ao xinasio, quedaba un pouco para despois, mentre se le estaban xogando, cando estaban en duchas, tal. A miña actividade preferida era arrancar borliñas de zapatos castellanos para meter na caixa dos tenis que de miña nai, que non cheguei a enchela, pero chegou a estar amediada. Chegou a haber moitas borliñas. Nunca souberon que foras ti? Eu creo que non. Bueno, pues igual se está... Estou no revelando ahora. Xa prescribiu, pero... Sí, bueno. Pero había algo político nesa... A estas alturas, ainda hai moita xente daquela generación que me chaman Chispi, sí, pola calle, cando eu escoito pola calle en Compostela, Chispi, é un daqueles, alguén que xa ten de 60 para arriba desa promoción, non? Pero quero dicir, aí había algo político, unha rebeldía case política, non? Bueno, non desenvolta, pero que precisamente as borlas fosen o seto de... Co tempo, se queremos analizarte a máis eu que somos de ideoloxía máis aberta, ou non moi pija, que ainda andamos en camiseta, que as camisas eu borlas nunca levei, eso é verdade. Ti non levaches borlas. No, eu a borla sí que daquela identifiqueina, pero foi porque aquel rapaz levaba, nunca, a priori non, pero como ele levaba ese look de pantalón tal, levaba ese look pijo, e levaba as borlitas, despois empecé a reparar que había un mogollón de rapaces no colexo aquel que tamén levaban as borlitas. Igual fora do colexo non había tantos, pero no colexo... Igual no colexo non había tantos. No, en Santiago non. Santiago xa era unha cidade que estaba emerxendo. Viñamos dese franquismo. En Santiago xa había moita vida, todos os colexios públicos que había e tal. En Santiago todo o rollo universitario petaba moitísimo daquela. Eu, de feito, xa de chavaliño incorporame moi novo, quería ser máis vello, prematuro, tiraba polos pelos para que me medrara. Non medraban. Non había maneira. Non medraba. Pero, bueno, tiña a cortada de meu irmán, que meu irmán levaba 10 anos e xa estudiaba medicina. Entón, meu irmán xa estaba no sarao político. Se eu tiña 11, pois el tiña 21, imagínate. Daquela... Teu irmão que rematou sendo alcalde. O que rematou sendo alcalde, sí. Daquela estaba en aventuras políticas, daquela Compostela estaba moito. Entón, nunha reunión naquele piso da Avenida Lugo, igual viñan 5 ou 6 colegas de meu irmán, e un era anarquista, outro era de Erga, outro era da MCG, outro da LCR, outro... Cada un era dun grupúsculo. É que parecían os Monty Python, de verdad. Eu pululaba xa nese ambiente. Non é que estuve nas reunións con eles, pero escoitábos, a veces iba para a habitación, eu tiña que ir á escola o día seguinte, pero eles estaban aí nunha fumareda de paquetes de educados e tal, estaban falando da política, do que tiña que ser o noso país, o futuro, tal. Criei-me nese contexto entre un colegio pijo e estudiantes revolucionarios, non? E logo, cando ti pasas a universidade, cara onde apuntas? Bueno, teño unha etapa aí un pouco anodina, así de marea morta, que se di, que pola imposición tamén un pouco familiar, meu pai tiña certa ilusión en que eu fora un fillo abogado, porque sempre quixo selo, non pudo. Este é un relato xa un médico, non? Entón, claro, necesitamos un médico e tal, quería un abogado, facía ilusión, porque el quixo ser el, pero non pudo ser, bueno, toda esta historia de pais e tal. Entón, estudio Dereito, faino por min a mente, metíme en Dereito. Pero xa rápido vin que Dereito que non era moito para min. Estuve un par de anos ou 3 en Dereito. Ainda coincidín nas últimas promocións, fíjate, xa estaban en quinto, nos cursos máis altos, logo estaban Pedro Puy Fraga,
Feijóo, Sí. alias Núñez Feijóo, Pepiño Blanco, alias Pepiño Blanco. Pepiño Blanco, alias o Feo. O feo, chamabanlle. Non o CEO, que ahora tamén quere ser medio CEO de Altri. No, non me refiero a eso. Era o feo porque Pepiño Blanco tiña jafiñas e tiña a cara con moitos granos. E acordo das asambleas de facultad que a veces falaba, pois, Pedro Puy, representando as dereitas, falaba un de Vigo, un tal Castillo, que representaba a Erga e un pouco a esquerda nacionalista, que tiñan unha representación paritaria, 9, estaban sempre aí ao rifirrafe, pero había outro partidiño, APU, non sei que era o de Pepiño Blanco, que só sacaba un representante. El tiña dereito a falar nas asambleas de facultad, en dereito daquela, que era, xa dixo, moi activo, que esa foi a parte máis interesante para min da universidade, foi ter vivido ese momento, hostia, de que todo estaba despertando, todo era un querer construir un futuro xa naquel presente, acababa de morrer Franco, hasta na Facultade de Dereito. Entonces, o Pepiño Blanco, bueno, tiña dereito a falar nas asambleas da facultad, falaba o representante de tal, e despois falaba el, e tiña un tempo para poder falar. Entón, pero el liábase falando, non dixía nada, e os outros querían estar á gresca entre eles, non? Entonces, a impaciencia dicía, bueno, cállate la boca, compañeros de dereitas. Sí, vai calando, compañero, total, non estás dicindo nada, non sei que, o sea, todos sí, joder, calla la boca, ya, feo, que eres feo, sí, calla la boca, feo, que total non sabes falar, non sei que, que a mí me parece excesivo que chamaran feo así, públicamente. A verdad que non era moi agraciado daquela. Despois, co tempo, aparece ZP, que tamén está da actualidade, e a ZP aparece con un tipo aí, con un tipiño que é o man dereita del. Da primeira vez, ten un equipo novo, ZP, non sei que tal. Hostia, eu cando mirei ben para o tipo, digo, hostia, este era o que estaba na miña facultade, era o que lle chamaba o feo, aquel... Tardaches en darche conta? Ou... Tardei en darme conta, porque aquel tipo de careta anguloso, con granos, bueno, non sei, con peinado, pasado de moda, tal, de repente xa era un tipo con gafas, medio tal, lifting, o que sea, xa había... Estaba detrás el, e dixo, hostia, Pepiño Blanco, colega. Aquel que estaba na facultade, que salía el de casualidade, tal, mira onde chegou, a ser a man direita de ZP. Despois onde chegou Pepiño Blanco, poderíamos falar, non convén agora meternos moito aí, e onde chegou o ZP, pois tampouco convén falar diso de momento. E onde chegaron Pedro Puy e Feijóo, tampouco nos metemos. Tampouco non nos metemos moito. Apuntaban maneiras xa daquela. Apuntaban máis maneiras, pois fíjate que teño unha certa querencia, non sei se por, dame máis pena Pedro Puy que Feijóo. Pero pena. Pena é unha forma de dicilo, pareceme que está máis malogrado, non? Como político, porque en Galicia, a parte de Cuiña, que era o delfín natural de Fraga no seu momento, todo o mundo falaba de Pedro Puy, unha porque era o sobrinho, e outra porque era un tipo bastante hábil na distancia corta, era naquelas asambleas, manejábase ben. Foi o portavoz parlamentario todos estes anos, por algo sería. Claro, e era un tipo do PP, digamos, que reconocía a boina, pero tamén o birrete, pero un tipo que podía ter ese punto moderado. Entón, xa postos a hacer que comulgar co PP, eu desde logo prefería o perfil de Pedro Puy que non o perfil de Feijóo. Isto é unha preferencia miña personal, dentro de reconocer que non prefiro o PP, non? Obviamente, pero parecíame que era un político que pensei que en algún momento iba a chegar a presidente de Galicia ou algo así, pero Puy sempre pensei que iba a chegar máis longe. E agora pareceme que está nesta ondanada, que foi para lá con Feijóo, con Miguel Tellado, con estes foron para lá. De feito non se escoita falar nada de Pedro Puy, é como se fora desaparecido en combate, non? Máis desaparecido ainda foi Baltar, pero Baltar xa está no Senado, que é o sitio onde meten a xente cando queren que desaparezca, non? Pero bueno, Baltar desapareceu moi de apresa. Hibernar. O Senado... Iba moi a presa Baltar. Exacto, non? O Senado é para hibernar unha temporadiña e tal. Pero son destes políticos galegos que estaban aí no top. E Pedro Puy, bueno, máis alá de meternos ahora en área política moi a fondo, que si queres meter... Pero o corpo pide cho, eu non te que... Bueno, porque estudiei con eles. Claro. Eu sempre dixo, no, eu estudiei con eles. Aunque só estuve 2 anos, e a partir de xa do segundo ano, xa torcín aquel dereito, torcín todo,
E xa fui cando probei un día con John, o inglés que chegaba, e un día conocemos pola noite nun bar, oye, yo estoy montando gente para hacer teatro, te apetece hacer teatro a ti? Tomando unha caña así, que nos acabamos de conocer. Eu nunca fixen teatro, o teatro non está no meu horizonte, está máis a música, literatura, se escaso e tal, pero si queres probamos. E fomos a casa abandonada, a casa Simeón, que hai ali ao lado de Cervantes, que foron uns grandes almacéns, e tiñamos unha chave así Stranglis, que tiña cucas, unha chave, nós tamén tiñamos outra, había algunhas porcentaje que tiñamos a chave, entón fixémonos cunha planta para empezar a xogar a facer teatro. E fóramos un día, varios, a probar a improvisar, e eu desde aquel día notei que me gustara, dentro dos nervios que pasas, da dificultad que é subir un escenario, bueno, o escenario era a ras, pero era simplemente improvisar, unha acción que era barrer, simplemente barrer, non? Barrer pode ser un acto moi fácil, non? Moi cotidiano, moi fácil de facer, pero pode ser terrible para quen toma excesiva conciencia de ter unha escoba na man, que é o que lle pasou a outros que viñeron comigo a improvisar. Viñeron, entonces, tembláballes a escoba, non eran capaces de barrer, non porque non souberan, sino por un exceso de conciencia de ti mesmo actuando, non? Entón, eu, aquel día aprendín que para actuar mola ser un pouco inconsciente. Por eso que din sempre de que o máis difícil de representar son eses actos cotidianos que todos coñecemos. É dicir, igual non todos sabemos como declamaría Hamlet, pero todos sabemos como toma un café unha persoa, non? Ou como barre unha persoa. Exacto, como barre unha persoa, ou como, sí, como ou como abre un paraguas unha persoa, non? Entonces, sí, realmente trátase de imitar a realidade, de actuar moitas veces, e hoxe en día máis, daquela, cando nos empezamos ainda se levaba un certo teatro declamado, o teatro tiña que notarse que era teatro. Cada vez o teatro que se leva hoxe en día é máis realista, máis naturalista, menos declamado, máis parecido á realidade. O cine tamén busca iso, busca romper as fronteiras do impostado, do falso, que é o que máis se valora hoxe en día nunha interpretación. Sempre che din, hostia, que creíble estás, que natural. Daquela ser natural non era guai, o sea, non era un piropo. O tempo demos a razón, E o tempo vai dando razón. E jolá hai que volver a declamar, Sí. Imos con outra foto. Eu teño a sensación, dime se me equivoco, foi o primeiro pelotazo, o primeiro gran éxito de Chévere. Sí, ese foi Río Bravo. Ese foi 3 anos despois, foi no 90, creo. Aí xa nos tomamos aí xa damos o paso de montar un grupo, digamos que profesional. Intentar montar Chévere xa un equipo máis estable, xa fixeron os 2 ou 3 espectáculos antes. Todo este proceso inicial de reparación de tractores, aí xa decidimos facer unha non sei, eu creo que aí cambiáramos de sociedade incluso, daquela sociedade civil pasamos a outra. Bueno, e sobre todo na conciencia nosa de que queríamos entonces ter xa un grupo de teatro, xa necesitamos un espacio propio, o sea, Río Bravo naciu o espectáculo, ainda ensayamos en Meixón Frío, nun local que hoxe en día é un almacén de patacas, por certo. Bueno, ali ensayamos, tal. Foi moi ben ese espectáculo porque tamén era iso, era sin camerinos, todo teatro, espacio vacío, todo pasaba a vista do espectador, todos os cambios, todo tal. Foi novedoso, foi abordar un xénero, chamouse Río Bravo, que era unha película de Howard Hawks, pero en realidad só o Río Bravo tiña a primeira escena. Todo o resto de Río Bravo era un recorrido polo género de western. Chupamos e bebemos de mogollón de películas de todo tipo, de spaghetti western, de western clásicos, de non sei cantos, fomos collendo escenas icónicas, todo con banda en directo, que estaban Fran Pérez, Narce, máis Pepe Sendón, na primeira banda con nós. Íbamos creando temas, e a veces os temas daban pé a escenas, a veces creábamos as escenas, e as escenas daban pé a poñerlle a música e despois nacían os temas, incluso fixemos un disco mítico daquel Río Bravo, que traballamos con Fausti Sorna, que era o noso diseñador xa de programas e do disco e tal. Éramos unha comunidade creativa moi amplia, bastante eclética, que había músicos, menos xente de teatro propiamente, pero estábamos conformando un grupo de teatro, un grupo de artes escénicas que nos apetecía seguir, e en Río Bravo tomamos a decisión de intentar vivir ante o éxito que tuvemos de público,
a satisfacción que víamos nas caras dos espectadores cando vían ver Río Bravo. Tamén actuábamos en teatros, en aserraderos, ao aire libre, en pabellóns, donde lle quedara. Pero pouco a pouco foi-se convertindo nun espectáculo xa de certo culto, de moito público. Tamén entrou unha certa capacidade económica, que nos, o mundo xa deu que saber cobrar un caché, manejarte na distribución das redes, digamos, de teatro, con non sei que, non sei canto. Entón aí xa collemos e dixemos, bueno, pois vamos, foi cando despois collemos a NASA, que era, falaremos despois, se queres, que a NASA foi do 92, e Río Bravo, o éxito foi do 90, 91, 92, o sea, Río Bravo foi o que abriu a porta a Sala NASA. O sea, necesitaba dese espazo. Exacto. Que se concretou na NASA. Río Bravo, antes de meternos na NASA, Río Bravo volveu despois, xusto despois da catástrofe do Prestige, máis ou menos. Bueno, porque Río Bravo, como é unha xoia, xa dixo, os nosos espectadores, que xa os temos daquela época, que nos exigen a día de hoxe, nas ultranoites, nos espectáculos de Chévere, vai ser renovando, pero temos xa un tipo de espectador xa maduro, que sabe dos espectáculos de Chévere, que sabe do teatro, unha cousa e outra. Entonces, claro, nós aí tiñamos esa pulsión que tiñamos con Río Bravo, queríamos deixalo nun rollo, era un rollo tamén moi enerxético generacional, nós tiñamos un elastic físico, éramos moi xóvenes, entón montábamos en cabalos imaginarios, diligencias, trens, o que fixera falta nos. Río Bravo era un chute de energía brutal, incluso fixáramos funcións escolares para escolares de toda Galicia. Un día dicíame Toriñán que era un daqueles nenos que viñera a ver unha función de Río Bravo que quedou impactado pero creo que quedou impactado con aquela energía e con aquela maneira de facer teatro. Entón, nós, que pasa? Que aquele espectáculo que durou, a distribución xa incluída a NASA, durou varios anos. Río Bravo quedou aí na carteira moitos anos, despois foi esmorecendo, fixamos espectáculos novos, a NASA tamén nos collou moita enerxía, pero no 2002, a petición popular, volvemos a facer Río Bravo 02. Petición de moita xente, ten que volver Río Bravo, entón fixamos outra pequena xiriña. E creo que no 2023, nos 35 anos de Chévere, creo que foi aí, non? Unos 2000, non sei que, 23, estamos no 27, sí, 96, 27, bueno, pois aí no 22, creo que foi, fixemos outra vez o Río Bravo 03. Pero haberá 04, dá o corpo. Eu creo que sí. Sí. Eu creo que sí, porque sabes que dá o corpo, o que dá, non sei se dá o corpo, pero dá o personaje. Así como daquela había moito corpo e pouco personaje, que en realidad éramos nenos xogando a ser os vaqueros, que é un xogo infantil casi, co tempo, xa en Río Bravo 02, 03, que van pasando outra década, entón, agora xa cos anos que teño, eu agora, por exemplo, se temos que facer Río Bravo 04, son consciente de que dou personaxe mellor que nunca. Sería un western crepuscular. Ou ainda non? No, ainda sería el 05. O 05. Ahora sería ahora daría ese John Wayne, daría eses personajes que facemos, daríamolo, pero mallao, con unha madurez de puta madre, aunque seguiríamos tendo a mesma dramaturxia xoquetona de rapaz que tiñamos daquela, non? Oye, que supuxo a NASA? Visto agora, ademais, de cualquier perspectiva que dá o tempo... Pois a NASA tamén supuxo tamén supuxo un antes e un despois, 92 aí. Nos a NASA abrímola un pouco como buscamos un local de ensayo, atopamos unha nave en San Lorenzo, xa era máis grande do que nós queríamos, pero estaba a disposición. Estaba co teito escarallada, estaba todo cheo de chutas de yonkis, de non sei que viñamos desa etapa tamén da crisis heroica. Bueno, viñamos de uns anos moi yonkis en Compostela. Algúns de nós non acabamos aí, non sabemos ben por qué, pero estuvemos cerca. Había moita heroína en Compostela daquela. Bueno, entón nós xa con Chévere, con aquela cousa, buscamos un local para poder ensaiar un espectáculo novo, que iba a ser Big Bang, que xa estábamos diseñando, Einstein, Hawking, o espacio, o rollo universo, as películas de ciencia ficción, sempre teatro, cine, música, xa nos vivíamos sempre desas fontes, non? Pero necesitamos un espacio para ensayar que non tiñamos, o Dimensión Frío deixamos de telo, atopamos ese espacio que dábanos un pouco grande. Bueno, decidimos reformalo, con un coste puxemos o teito, reformamos como puxemos, facendo moito esforzo, avalando as nosas familias, miña irmán Emilia avalou aínda, a veces sempre non lle agradezco suficiente, porque ela, os seus avales foron importantes para que aquilo fora para diante. Bueno, tirando de familia así, non sei canto.
montamos a NASA. Que pasa que cando a montamos, fomos conscientes de que aquilo era algo máis que un local de ensaio para nós. Fomos conscientes de que creáramos un espacio, unha sala alternativa, que era como nos gustaba definirla daquela, e que entón había que enchera de máis contidos que os que aportara Chévere. Chévere era unha comunidade creativa que, a parte do grupo de teatro, pivotábamos todo un círculo de creadores e creadoras na altura, con moitas ganas de renovar a escena en Santiago, en Galicia e tal, pero non estaban conformados como grupo, había poucos tal, entonces nós tamén abrimos as portas afora, digamos, as performances de Cataluña, tanto musicales como teatrales, de Portugal. Creamos o Portugalicia, que era un intercambio con iniciativas portuguesas, brasileiras, de Mozambique, de Dios, cos cataláns, os da Fura, algúns sempre ex da Fura de Lesbaos, non a Fura de Lesbaos comercial que se volviu despois, sino Marcelí Antunes e outros, os que crearon o Sonar, os que crearon todos os festivales de música, todo iso que estaba emerxendo eran os nosos cómplices cando estaba tamén medrando a NASA. Non porque buscar que nos codeáramos con esa xente, sino porque eran tamén xente que andaban na alternativa, que funcionaban nas beiras, non estaban no centro da cultura, nin tampouco no centro do poder. Nós tampouco estábamos no centro, nós empezamos nun barrio en San Lorenzo, e hasta poucos anos despois que Gerardo Estévez, o alcalde que era de Santiago daquela, parece ser que nunha reunión en Barcelona, con Pascual Maragall, que era alcalde de Barcelona, naquelas reunións de cultura, de crear modelos de cidade, Barcelona, Santiago, todo aquel rollo, pois parece ser que había varias personas que lle falaron dun sitio que había en Santiago que se chamaba Sala NASA. O sea, Xerardo Estévez foi se enterar da Sala NASA a Barcelona. En Barcelona. Entón, contaba sempre, conta esa anécdota, non? Dicía, hostia, eu cando me falaban da Sala NASA en Santiago, eu que pensei que tiña todo controlado en Santiago. E de repente estaban metendo un gol pola esquerda, o sea, pois eu non sei nada deso, sí. Entón, ao chegar a Santiago, urgentemente quixen saber de vos, e efectivamente, chamounos el un día a nós, formos unha reunión con Xerardo Estévez a alcaldía, e nunca tal cousa vira, ni nunca tal cousa se verá. Un alcalde chamándoche porque quere colaborar contigo. Quería colaborar ca Sala NASA. Ou ir a falar de nós en Barcelona, humildemente, pode ir ver o vosso sitio. Entón, chegou ali a San Lorenzo, cando chegou, hostia, pero este era o taller de Manoliño Iglesias. Aquí fixeronse as portas ventanales dos Castromiles, dos últimos Castromiles. Manoliño Iglesias foi unha institución, porque tal, Estaba inyectado el polo rollo de compostelinidade, rollo santiagués, pero tamén admirado de que se falara tanto de nós en Barcelona, cando el aquí ainda non sabía. Entón, aí ven unha etapa fructífera, nos entramos convenios de colaboración co Concello, na etapa de Xerardo Estévez, que despois entrou outra etapa dos SOE, tumbárona, o sea, non... Hai moitas veces a importancia das persoas, non dos partidos. E isto acabou con outro Xerardo, ao final. E todo isto da NASA derivou a outro Xerardo. Xerardo está rápido. A Xerardo Conde Roa, que el mismo provocou o peche da NASA, foi un dos causantes do peche da NASA, aunque a NASA tamén xa cumpriu o seu ciclo artístico de 20 anos, non hai mal que por ben non veña, pero presionounos tanto que houve que cerrar. E, dali a uns meses, tuvo que dimitir el de alcalde, e toda a súa corporación tamén tuveron que dimitir, por non me acordo xa que fora, pero por non pagar os IBIs, bueno, por corrupcións varias, fora ao final de Gerardo Conde Roa, e ao principio da NASA, en certa maneira, fora con Gerardo Estévez. O sea, digamos, no ciclo político, non? Pero, porque caemos ora nesto. Pero o importante foi o ferver, a canteira que foi a NASA. Entonces, todo ao abrir as portas e haber unha programación estable de música, de teatro, de performance, de todo tipo de artes vanguardistas ou non, de ultranoites, creamos o cabaret colectivo a Ultranoite, que ainda seguimos con ela a día de hoxe. Tiñamos tantas ganas de facer tantas cousas distintas que fixemos moitas delas, certamente. Pero tamén nós, como éramos os anfitrións, entón, no fondo o que creamos foi un monstro de dúas cabezas. Por un lado era Chévere e por outro lado era NASA, pero no fondo éramos o mismo equipo de produción. Co cal, a enerxía, aquela desbordante, foi chegando a un límite que eu sempre dixo, menos mal que nos botou dali Gerardo Conde Roa. Eu quería pararme na Ultranoite, nese cabaret colectivo, porque ás veces un pensa, en TV3 teñen Polonia, en Euskal Telebista teñen Vaya Semanita, nos polo menos temos a Ultranoite, non? Houve un momento que en Santiago houve un despertar. En Santiago, eu creo que tamén en moitas partes de Galicia,
Entón, a NASA chegaba moita xente querendo facer, non só querendo ver, de espectadores, sino tamén querendo facer. Tal, hostia, eu quería tamén. Entón, nós creamos a Ultranoite como un cabaret colectivo mensual, despois incluso fases que se fixo semanal, eso era unha locura. Pero mensual, que xa era bastante locura. Entón, eso era un caixón desastre onde meter moita cousa de xente que quería facer. Entón, nós, aparte de sempre poñer o tema, facer o sketch ca banda, a banda entraban distintos músicos, agora os do Novo Circo que empezaban, por exemplo, que están consolidados agora, e o clown galego que empezaba xa a moverse, que si Marta Pazos, que é unha superdirectora, agora outro, non sei, pero non me quero esquecer ninguén, Tosar, que chegaba de Lugo, que era un chaval que fixera unha curta, María Pujalte, as Marías, o outro, os Coiras, toda esa xente que empezaba, que son da nosa quinta, ou parecida, ou algúns máis novos, tal, pero que chegaban a Santiago con gana de facer, a NASA, se non tiñas un espectáculo feito, non che facía fácil o sitio. Entón, creamos a Ultranoite para que tuveras 10 minutos de poder facer o que quixeras. Un sketch, un tal. De feito, cando actuaron os de Lugo, aquel Piti, Luis Tosar, tal, fixeron un sketch, non me lembro xa moi ben, con imaxes dunha curta de Coiras, as xoias da señora Bianconero, creo, bueno, montaron aí un sketch que xa aquel día o público do Ultranoite dixéramos, carallo, estes de Lugo. Sabes? Apuntaban maneiras. Apuntaban maneiras. Bueno, por suposto, a día de hoxe xa sabemos onde están uns e outros. E moita xente, e nós non poñíamos, digamos, non censurábamos, poñíamos tal, pero tamén dicíamos, o público do Ultranoite é moi exixente. Daquela Ultranoite era, como hoxendía, con mesas, podías tomar copas, daquela podíase fumar, petábase, pero había un público, non lle podías meter, non lle metías doblada fácil ao público do Ultranoite, hoxendía tampouco. Non, foi facendo máis exixente, imagino. Máis exixente. Agora sabe o que vai. Sabe o que vai. Aquela iría un pouco a aposta, non? Aquela ainda era unha aposta un pouco máis, sí, que podía pasar calquera cousa, non había a exigencia do acabado, porque a Ultranoite tamén era moi fresca, moi viva. Se vían as costuras de que fallaba un micro ou de que había algún problema, non pasaba nada. O importante non era eso, o importante era que me estás contando, que enerxía, que lenguaxe, que simpatía, que non sei canto. E aí entrou moita xente, eu chamo a xeración Ultranoite, que coincidiu casi coa xeración Xabarín, a gallega, que tamén se estaba armando, por certo, non? Un sabe se algo que está pasando importante, se hai sketch da Ultranoite sobre eso. Entón, isto é algo serio. Vale, non percibía esa sensación, pero bueno, pois efectivamente, pois mira, vouche dicir, a última Ultranoite que fixemos na Capitol, me na cabeza un detalle, fixemos a Ultranoite faise varios días, non? Faise 5 ou 6 días para rentabilizar un pouco a cousa, é deficitaria, pero bueno, somos unha troupe de 15 ou 20 artistas, músicos, actores, unha cousa outra, en base a sketch tal. Entonces, nesta última Ultranoite, que era variada, cando fui ao das estatuas de Isaac e Abraham, que as estatuas de Isaac e Abraham por fin ganou o pleito Compostela, da etapa do pleito de Martiño Noriega e Quim Monteagudo, o abogado aquel que fixeron finalmente tal. Entonces caille a Goretti celebrar que volven as estatuas. Goretti alcaldesa ahora, e tal, entonces Goretti sale ali na Plaza do Obradoiro, que a catedral de fondo, non sei que sale con, sabes estes micros que se levan agora, que son cuadradiños, non? Sí, cuadradiños negros. Que se levan na man para falar, aínda que non son para levar nas man, non? E ti estás con ese rolliño aí falando, non? Entón nós, queríamos facer un sketch sobre Abraham e Isaac, os estatuas que os francos roubaran e tal, non sei cando devolveron a Compostela, queríamos facer aí, entón vimos que material hai e saltounos este vídeo de Goretti celebrando, bueno, xa un día feliz para Compostela porque non sei que, volven Abraham e Isaac, dous picheleiros que non sei cando ela falaba polo micro así. Entón nós, aparte de ver o que ela dicía do rollo, dicíamos, pero que ten na man aí, que ten na man Goretti, que este ten? E todos, usted parece un chupito de licor café. Sí, tío, parece un chupito de licor café, mira pa aí. Entonces, o que fixemos é que, nada, Goretti simplemente falaba, tal, e ao final, así que veña, benvidos Abraham e Isaac, e acababa o vídeo. Pero entón nós, con inteligencia artificial, no final do vídeo, metemos yo requía por aí, entonces, non sei que, así que un día feliz, saúde por Isaac e por Abraham. E largáballe un chupitazo co propio micro, que fixemos pola ía. Entonces, claro, eso foi unha risa, jajaja, claro, para que vexas que hasta que punto, neste caso, Goretti non ven o primeiro día, non, Goretti apareceu o último día, porque chegaronlle moitas voces de que salía ela no sketch, tomando un chupito de licor café. Neste caso non salía mal parada, pero
pero é fácil que na outra noite algúns políticos asalan con unha sensación de non mal parados tampouco, pero a outra noite é moi política, a outra noite ás veces está para poñer as cousas no seu sitio, para dar estopa, non é un cabaret complaciente. Por eso, ás veces, sempre mandan emisarios nos primeiros días para ver que pasa alguén que vaya, non? A mirar. Sí. E se eles non salen mal parados, pois van vindo en días sucesivos, non? Vale, isto é unha cousa que ganou outra noite, que non debe perder, aunque non é o esencial. Nós non facemos outra noite para os políticos, nin para a clase que goberna, tal, sino para o público, que necesita dese sitio que é outra noite onde se din cousas verdades ou non tan verdades, non me poño ahora aquí pa pista, pero onde se din cousas ou escuítanse cousas que non vas a escuitar nin ver noutro sitio. Moitas veces cadenas de televisión, por exemplo, a Gallega, ou xente que traballaba na Gallega, ofreceronos a posibilidad de gravar a outra noite para emitila non desde a dirección da TVG, xente que tiña isto sería moi boa idea emitirlo na TVG, este cabaret, efectivamente, como Polonia, como ese tipo de ese humor tamén que sempre practicaron os ingleses, tamén cos Monty Python, con outros, de rirse un pouco de si mesmos, non? Iso que costa tanto en Galicia, sobre todo nos nosos poderes e sobre todo na nosa televisión, a galega, que por certo é de todos, pero costa moitísimo rirse de nós mesmos. E a outra noite ten ese foco de risa. Por tanto, houve un momento que fixéramos un medio amago, bueno, que implicaría emitirlo na galega? O que implicaría era pasar o control dos guións, o que implicaría era meter máis luz, que deixar de ser underground. O sea, o que implicaría basicamente era joder a outra noite. Entonces, dixemos, non queremos borlas, que queremos zapatillas Keds. Que queremos os tenis. Exacto. Isto de unha outra noite ou falla a miña memoria? Sí. Isto é, sí, non? Outra noite no País dos Enanos. No País dos Enanos. Non foi en outra noite calquera esta, non? Non, porque esa outra noite foi a única que decidimos, aparte de facela, nasceu como outra noite, pero esa decidimos empaquetala e distribuíla. Foi excepcional, porque dixemos, bueno, vamos a probar a distribuir unha outra noite, non tanto a emitir, na galega e tal, en ningún lado, que sería moi difícil sin pasar censuras e tal, pero sí que decidimos, vamos a movela máis alá de facela só na Sala NASA, ou na Sala Capitol, ou en Noia, que fixemos tamén unhas poucas no Casino de Noia e tal, e dixe, vamos a distribuíla, movela por Galicia e tal. E esa outra noite movémola, distribuímola, pero tamén comprobamos que outra noite non é para distribuir, o sea, é un artefacto que ten que ser de usar e tirar, dicilo ti antes. E se perde ese rollo de homenaxe aos nosos espectadores e convírtese xa nun espectáculo, nun comercial, calquera, que rule, que podíamos encher teatro, sí, pero se convirte neso, perde a frescura, perde a alma da outra noite, entonces xa lle habría que chamar de outra maneira. A outra noite ten que seguir sendo canalla, difícil, pouco rentable, todo que sea anti o que terías que facer, eso é a outra noite. Imos ver algunhas outras fotos, porque vai non ser imposible repasar todos os espectáculos de Chévere, pero cando ti elixiches algunhas destas, por algo sería, por exemplo, esta por qué? Bueno, claro, eso é dunha outra noite en Noia, se tamén é dunha outra noite, somos parte da troupe de outra noite. Que pasa? Que aí nesa estaba, que volve a estar o da mina de San Fins, de Lousame, que iban a abrir as balsas, que tiñan o permiso para abrir as balsas e contaminar a ría de Muros Noia, para meterlle xa, que xa está fría de morte, como sabemos, pero se abren as balsas contaminantes que teñen ali, pois xa sería acabar ca ría para moitas generacións futuras, non? É moita xente que vive deso. Bueno, total, como outra noite en Noia, tamén xa estaba a loita de Altri, o sea, era esta outra noite de 3 anos, así, non sei. Bueno, total, que estábamos en plena loita outra vez cidadán, que de vez en cando temos que facelo neste país, non nos queda máis remedio que facer accións reivindicativas en defensa do territorio. Non nos queda máis remedio, máis facémolo con justos que o facemos, non é tal, pero dixo que o mal non acouga, que era un espectáculo de Chévere, que cada X tempo sempre hai unha nova mina, unha nova macrocelulosa, unha nova posible contaminación da ría, e aquí estábamos nesa. Había unha loita social tamén en Noia, entón nós chamamos as do Raño, que son as que andan a berberecho e a ameixa, entón a
hasta fixeron unha muñequiña que era Barbie, pero era Barbie Raño, en vez de non sei que non se cante con unha peluca de Juantes, que un pouco en ese sketch denunciábase todo o que iba a ser ou estaba sendo ou querían facer na contaminación de San Fins da mina, que despois quitaron o permiso, pararona. San Fins pararon, Corcoesto pararon. Altri, parte que estaba parado. Entón, ainda presentaron no último día de plazo, os de Altri presentaron as alegacións dicindo isto sigue sin estar parado, isto sigue vivo. A Xunta contraataca, volve a vir San Fins Lousame, volve a vir Corcoesto, a minería é prioritaria, non sei canto. E aí é onde me dá a min parece decir, pero joder, pero cago, pero isto non estaba xa janado na rúa. O sea, non se cerrara xa esa mina, non se cerrara Corcoesto, non, con informes, con todo avalado, e agora contraatacan outra vez para querer reabrir co que sabemos que implica de contaminar a ría daqui, a ría da lá, o río Ulla, a ría da Arousa, co de Altri. Dixo Cheo que Altri ainda non morreu. Mira que xo celebrei e dixe, bueno, isto, creo que agora que sí. Pois, eu vaticino que se cambian as cousas neste país, quen pueda que haga, haberá algúns que fajan, concretamente falamos antes del, de Núñez Feijóo, dixo Cheu que Feijóo volve a meter Altri pa diante, porque Altri, ademais, é unha idea del, ele estaba no seno do sarao cos portugueses, cos de Altri, cando se activou ese proxecto. Entonces, eu sospeito que entristeceme dicilo, pero tempo a tempo, incluso non me costa dicilo aquí, a ver se chega a oídos de Feijóo e reflexiona e para ele máis rueda, para en Altri dunha vez. Pues veremos que o queda o futuro, ou se ao final tiña de razón vos co do mal nunca descansa. Que temos aquí? Bueno, este tamén é un espectáculo que foi de Nevermore. Ese era o Mariscal Bruce, que era un personaxe que eu facía na época do Prestige. Aí temos outro gran tema, o Prestige tamén. Nevermore, que contamos, por ser que non sabe, que foi o espectáculo que se conmemoraron os 20 anos, non, do Prestige. Sí, que foi nos 20 anos, estrenábamos en Madrid, Nevermore, que, bueno, nunca máis, pero pasado por outra poética, por outra visión, pero por outro idioma. Pero facíamos unha recreación sonora do que fora todo aquel tema do Prestige, que nos tocou vivir en primeira persona daquela, e facíamos unha recreación 20 anos despois. Eu 20 anos antes eu andaba con ese look, puxéramos uns bruces aquí, e fóramos en Laxe, que ainda acabábamos de facer Mareas Vivas nós en Laxe na altura, ocupáramos a Casa de Cultura de Laxe, tal, e con uns bruces que significaban a limpeza, non? O Mariscal Bruce, pois puxéramos, digamos que o traxe de faena para limpar na costa, pero tamén para limpar os responsables no goberno, todo aquilo que foi o Movemento Nunca Máis, Burla Negra, etc. Parte deso está reproducido no espectáculo Nevermore, outras partes son máis tamén vinculadas co que foi o tempo esgótase para o planeta, o sea, non vai durar sempre, se o maltratamos desa maneira menos. O Prestige foi unha alerta, pero agora acabo de falar dos das minas, do de Altri, o sea, non podemos maltratar o planeta desa maneira. E o espectáculo é un espectáculo que pon o foco aí. Esta é unha das escenas, porque aí todo o resto da troupe, aí están dous, pero están Patricia e Mónica, pero todos se convirten en mariscales bruces. É unha escena que todos facemos o mesmo personaje, é unha escena moi bonita, eu quedo un pouco como sorprendido que eles que están me imitando a min e manexando, é unha especie de metalinguaxe dentro do metateatro. Bueno, un espectáculo fantástico momento e espectáculo necesario tamén foi este de Nevermore. A ti pasouche factura ser un dos rostros de Nunca Máis, sobre todo un rostro que naquela época, como ti acabas de decir, tanto se vinculaba a esa comarca como era da Costa da Morte a través do personaxe de Currás. Non me pasou factura, o sea, internamente a miña sensación é que me dou vida, que me dou máis que pasarme factura, alimentoume como cidadán, como tipo, non? Como neste caso como tipo comprometido ca nosa natureza e máis co noso país. Aí xa ese o Prestige tocoume polos dous lados. Eu encima son de Lira, eu cando chegaron as manchas do chapapote, todo aquelo, vin as primeiras cajadas chegar, pero despois vin chegar as ondanadas da ola lenda que chamaba as ondanadas de chapapote, vin cormoráns morrer, vin non sei que, capachos, vin chorar lágrimas negras, non? Eu mismo
as miñas non sei de que color eran, pero tamén estaban aí. Entonces eu despertei daquele desastre con unha idea que era pola mañán, en marea baixa, limpar na playa, que cando se podía limpar, o chapapote que deixaba a marea alta ao baixar, quedaba todo pringado, negro, quen estuvo ali xa sabe, que foron moitos meses. En marea alta, limpar con accións cidadáns para limpar responsabilidades, para limpar a piratería, que era esa burla negra, era a piratería internacional dos buques petroleros que tiñan cascos simples, nin siquiera tiñan doble casco, pasaban aquí a 20 millas da nosa costa, o sea, todo aquilo foi un despertar de legislación internacional con eses buques, que os políticos que atenderon, que provocaron, ou que de un accidente provocaron un desastre, que todos sabemos tamén da época, etc. Entón, había moito que loitar tamén, digamos, na rúa, nas prazas, na tal. Eu tamén me enfundei para loitar tamén aí, o sea, fui como... Era necesario que a sociedade despertara. Foi un despertar, Jódese, foi un despertar en pequena escala, unha pequena revolución, e non só me pasou factura, sino que estou moi orgulloso, o sea, preferiría non telo feito, porque preferiría que non houbera ese prestige, pero se volverá a pasar, desde logo, sería dos primeiros, o sea... A loita de Altri, a moita xente lembroulle aquelo. A loita contra Altri. A ti tamén? Un pouco, houve unha movilización tamén grande, unha indignación tamén potente. Sabes que pasa co de Altri? É que o prestige, o chapapote como símbolo, como pringue, a cor do chapapote é tan brutal que cando chegas á playa e te pringas con aquelo e non sei que, o sea, a alma encóllese che, non sabes, e dis, joder, hostia, como, hostia, o que se nos caiu encima, mima, que... En cambio de Altri, é máis atmosférico, é unha contaminación que pode cheirar como Ence en Pontevedra, pero non o ves, pode acabar matando unha ría, pero ti non és perverecho, ti non che vai matar. Hai gotiñas de mercurio pola ría, pero houve sempre. Non sei que nos canta. Entón, o de Altri é unha outra macrocelulosa, pode cheirar un pouco, pero tal. Entón, eu creo que socialmente non ten o impacto que ten o chapapote, que ten o pichi, non? Físico, claro. A fisicidade, sí. Bueno, que é difícil atocar unha metáfora máis clara e máis evidente do que supón a contaminación. Sí, é que como a contaminación xeretérea non é o mismo que a contaminación pringosa, carnosa, matérica, que se di hoxe en día moito no novo cinema, a importancia do matérico. Aquí non, as sensacións van a estar. O xogo de sensacións, o cheiro, parece que cheiro un pouco aquí en Altri. Bueno, porque o coche vas por outro lado. Non sei que non se cada. Trará, pero o do prestige non é a comparar, de aí a reacción social, tamén do voluntariado, porque precisabas un movimento de voluntariado inmediato para limpar todo ese desastre. Altri é unha expectativa de algo que vai poder ser, pero que de momento ainda non é. A expectativa non é o mismo como o feito, o presente. As emocións xogan de outra maneira, creo. Xa, aunque Altri pouco a pouco, tan pronto se empezou a dicir que Altri podía ser a morte da Ría de Arousa ou ferir de morte a Ría de Arousa, carallo, cando se levantou esa masa social da Arousa, como diría Carlos Blanco, e os da Arousa, bueno, pois os da Arousa, cando lle viron as orellas ao lobo, máis alá que os da Ulla, o río, pouca población vinculada co Ulla, vacas, queixos, bueno, o que sea, hai, pero pouca cousa, fácil de desmontar. A Arousa non. Entón, a Arousa foi cando os bateeiros se puxeron un pé de guerra, sector económico estratégico potente, xente... entonces, cando todo ese sector da Arousa chegou o barco de Greenpeace, cos bateeiros, todos entraron en Villa García, todos eses movimentos, esas manifestacións de forza, eu creo que de alguma maneira xa puxeron un pouquiño en entredito o proxecto, e ao goberno da Xunta xa lle empezou a entrar un pouquiño de tembleque, de dicir, cuidado, que isto non é como a mina de Touro, non? Isto é algo máis grande. Non chegou a ser tan grande como o Prestige, pero iba camiño de selo. Desactivárono, e veremos se no futuro, que non son pito niso, máis ben son pito nasa, veremos que pasa no futuro. Ojalá que non. Imos coa última foto. Bella. A ver. Non sei se da peli ou da obra de teatro. Das dúas cousas, porque é a mesma, tanto a obra de teatro, esta en concreto, hostia,
costame saber. Non sei se eu creo que é da obra de teatro. Eu creo que da obra de teatro este é Eroski Paraíso, bueno, Eroski Paraíso pois é un dos últimos espectáculos de Chévere tamén. Un espectáculo non, mira, ves, non tan reivindicativo desde o medio ambiente, desde a política, desde tal, que parece que os Chévere temos obsesión por eso. E ás veces tamén facemos espectáculos emocionales, espectáculos de memoria. Ese é un espectáculo de centrado nun espacio que había en Muros, que era a Sala de Festas O Paraíso. Salas de Festas Paraíso houve en moitos sitios, non só en Muros, pero eu despois xa investiguei por aí e tal. E hoxe en día é un Eroski, entonces o espectáculo vai sobre a transformación daquele lugar. Que pasou, que foi daquele paraíso que hoxe en día é un Eroski? Eu fui un rapaz do paraíso, o sea, eu como un adolescente iba àquela sala de festas, aquelo pechou e cos anos volvín xa con un carrito da compra, entrei no que hoxe en día é un Eroski. Pero eu entrei, e segundo entrei, tiña flashbacks, fojonazos lá, hostia, isto, porque a planta do Eroski era exactamente igual que a do Paraíso. Iso que se conta máis na obra. Aquí estaban os de Claro. aquí os daquela parroquia, aquí os de... Claro, donde está o baño de homes é donde ahora a peixeiría, ao fondo, donde a carnicería era o escenario, donde era non sei canto, mirabas para un lado e eu tiña, hostia, aquí estaban os sofás, aquí puñanse máis os da ría, os de Esteire por ali, aquí puñan... Todo ese que se conta na obra. Todo eso é real. Todo eso é real. Ese é real dos meus primeiros flashbacks así. Entón eu apuntei desa idea donde nacen os espectáculos tamén ás veces, ou as ideas para as pelis, para os espectáculos, para o que sea. Entón eu apunteino como unha curta. Xa, hostia, porque aquel día quedei, hostia, tiña recordos de verdad, pero recordos puntuales, hostia, aquí, máis ou menos, onde ahora están os lácteos, que había unha zona de sofás, eu acórdome estar, joder, aquí foi o meu primeiro morreo con unha rapaza de non sei onde, non dixo que era para... Ni se tiña borlas, nin nada, non? No, pa, joder, tal aquí, miraba para outro lado. Entón, toda esta emoción do personal, pois a min é os da miña xeración, supoño, de os que formos o Paraíso, volver ao Eroski. Entón apuntei como para unha curta metraxe que era Eroski Paradise. Xa apuntar o título, Eroski Paradise, posible curta, entrando... con este mundo. Que pasa que en Chévere, como creamos Chévere? Xa sabes que facemos dramaturgia propia, partimos sempre de cero, non temos un texto previo que escribir a Shakespeare ou quen fora, non. Casi sempre, 99% das veces partimos de textos nosos que ímos creando en base a esa creación colectiva, improvisacións ou un chispazo, unha idea. Entón, un día nun brainstorming que tiñamos unha tormenta de ideas para ver cal sería o seguinte espectáculo de Chévere. Pois propuxemos varias cousas. Xesús, non me acordo, Xesús andaba as voltas con un río de hepatitis ou non sei que era, que cousa era, Patricia e tal. Eu falei, bueno, eu teño unha idea, joder, isto de Eroski Paraíso, pero creo que é mellor para unha curta, porque en Chévere podemos facer unha obra de teatro como unha película, entonces, Como as dúas cousas. Como as dúas cousas, como fixamos neste caso. Entón, faime coña porque empezou sendo unha película, unha curta, unha película pequena. Dali a un tempo di Xesús, hostia, mira, aquela idea de Eroski Paraíso que falaste un día, tal, esa está guai, pode dar tamén para unha obra de teatro, temos que iniciar o proceso de documentación, hai que ir a Muros, hai que empaparse, así fixemos, pum, todo o rollo. Entón, eso acabou sendo unha obra de teatro, e despois foi película. Entón, está guai que foi un produto, unha especie de oferta de supermercado, oferta 2x1, que nos fixe a canción do tal Terbutalina, oferta 2x1, todo mundo sabe, toda aquela historia. Entón, dou moito de sí, foi unha das pelis máis premiadas nos Mestre Mateo de uns anos atrás, que eu nunca pensei que como película iba a ter tal recorrido como película, sin ocultar a capa teatral, por eso dudaba se a foto era no decorado, porque o decorado era o mismo no teatro que na película, só que na película non tiñamos público, tiñamos un decorado aquí, e aquí outro lineal de supermercado que digamos que encerraba, que estamos entre camas, que encerraba a perspectiva, non? Eso era o único falso. Entón, todo sucedía con tiros de fondo de produtos de supermercado, ese baile de dirty dancing, ese amor de recordar no tempo que se conta un fracaso vital, daquele estado de benestar prometido, eses pais que ahora están separados, el emigrado en Canarias, ela
co desarraigo, volve a muros e cuidar do pai, pero un sin sabor vital, e a nosa filla estudia cine e quere contar, porque ela sabe que ela se xestou unha noite no paraíso. Entonces, era que le contar un pouco a súa historia, cinema do eu, a autoficción. Aí metemos todo ese mundo aí nesa etapa en Chévere, unha etapa que ainda continuamos un pouco. Iniciamos un pouco teatro documental, coqueteando ca autoficción, con cousas que nós vivimos, pero ficcionadas desde outra perspectiva. Justo-nos moito xogar con eso últimamente, abandonamos os xéneros cinematográficos, aqueles Río Bravos, aqueles Big Bangs, aqueles outros espectáculos. A verdade que fomos cambiando moita liña de espectáculos ao longo dos anos, porque o noso principal síndrome é aburrirnos con isto. O día que nos aburramos con isto, deixámolo. Quedame unha foto. Eu pensaba que era a última, pero non, claro, quédanos a do último espectáculo. Estabas falando da memoria, e a memoria precisamente, se algo marca a memoria ou a perda de memoria é ictus. Que ainda está a representarse, non? Sí. Digo porque non sei canto spoiler podemos facer, porque a min hai varias cousas que me apetecía comentar, pero non sei canto spoiler me vas deixar facer. Fai ti o spoiler que queres, porque ti viste Ictus, non? Sí. Pois ti podes empezar dicindo que che pareceu. Bueno, pues a min pareceu un exercicio máis que necesario. A min casi me sorprende que cando unha compañía como Chévere que non o dixemos en esta hora que levamos de charla, pero que foi Premio Nacional de Teatro hai uns cantos anos. 2004. Pon en marcha un espectáculo. 2014. Que xira en torno a unha figura como é a de Castelao. Pode pasar desapercibido no noso entorno. Pero ti crees que pase desapercibido? Eu teño que isto, máis a lo de que logo a obra poda dar para moito debate ou non, pero isto debería ser un acontecemento de por sí. Vale. Pois debería ser, sí. Debería ser polo que representa o cadro, por que non pintou que foi Castelao. Por que non leva a escena? Por que non leva a escena que... Non sei se queres ser tipo disto, se o digo eu. Bueno, sí, a mí non me corresponde. Aunque eu reivindico que as letras galegas se den en vida, e non que tiñan que pasar 10 anos morto. Está despedindo unha xa. No, as letras galegas non, as letras escénicas. As artes escénicas. Chévere sempre está moi atentas. Estamos atentos a estes relatos que nos rodean, a esta dramaturxia emocional, que pode ser o chispazo de Eroski Paraíso, que pode ser o que pasou co Prestige. Bueno, todos os espectáculos que fomos facendo son moi documentados, moi serenos, tal. Nós non nos íbamos meter nun espectáculo de Castelao, polo siguiente, porque Castelao era o 75 aniversario, non? Entonces, éramos conscientes de que tamén moita xente xa iba a facer espectáculos sobre Castelao, tal vez, e non nos gusta, seguimos sendo un pouco alternativas, seguimos... Pode ser alternativo con sendo Premio Nacional? Sí, en vez de coller a autovía, colles as pistas forestais. E chegas ao mesmo sitio, pero levache un pouco máis de tempo, pero tamén disfrutas máis do camiño. Non quero parecer metafórico, pero realmente sí que é posible. Entonces, que pasa? Que nós co de Castelao dixe, bueno, vai parecer que estamos aproveitando a efeméride, Castelao aquí, Castelao lá, entonces, a Chévere, non lle corresponde facer. Pero de repente, vimos o vídeo de cando ven o cuadro de a derradeira eleición do mestre de Castelao, cando ven á Cidade da Cultura en outubro de 2018. Entón aí virounos a cabeza. Porque, claro, nese cadro, na inauguración dese cadro xa sabedes, que todo o mundo máis ou menos conoce, o que lle chaman o Guernica galego, un cadro moi potente de Castelao. Nese cadro, sábese que hai uns nenos e un home morto. Un mestre que Castelao na Argentina pintou a cara de Bóveda. Ese home morto que está aí é Bóveda, Alexandre Bóveda, que era un home moi importante na República, que iba para ministro de Economía, e non se falou abondo de Bóveda, da importancia que tuvo. Quedou todo reducido a unha asociación, Alexandre Bóveda, e pouco máis. Pero Bóveda era brutal. Eu confeso que o descubrín agora gracias a Ictus. Nós tamén cos espectáculos tamén aprendemos moitas cousas, polo menos cos espectáculos de Chévere aprendes un montón de cousas. Sempre é unha maravilla ese proceso de creación, non? Total, que sin liarme co do cadro, pero de repente ese cadro é moi importante para Galicia. Ven por fin da Argentina a Cidade da Cultura. Fa un acto de inauguración. E Feijóo, e volvemos a falar del. Pero bueno, claro, é que Feijóo en Galicia é tan importante como Fraga ou como outros que estuveron aí. Ou como Goretti en Santiago, da igual. Pero Feijóo dixo naquel acto de inauguración, dixo unhas palabras, un discurso, e omitiu todo tipo de referencia ao home do cadro que era Bóveda,
a que fusilaran a que home do cadro, que o cadro era un símbolo da represión. O sea, entón as palabras que dixo el eran como que eso era unha homenaxe aos mestres, non sei que, non sei canto, que a Galicia que temos hoxe en día era que Castelao soñaba, na miña opinión, hoxe en día temos a Galicia que soñaba Castelao, palabras textuais, tal. E nós vimos ese relato, que as palabras de Feijóo, que non é unha invención nosa, e dixemos, hostia, pa, e aí activousenos hostia, pero isto non é un vídeo de influencer, isto non é un vídeo trucado pola IA, no, isto é de verdad. O sea, entonces, que nos impactou a nós, como contadores de relato, como dramaturgos autopropios, etcétera, que estamos sempre aí buscando como contar, a maneira de contar, que contar. E foi moi guai, porque foi como, hostia, miren que momento histórico se pode cambiar un relato, se cambias un relato que está xa pillado por pinzas pola desmemoria, que se vai perdendo, que xa quen era Bóveda, que quería Castelao, e sustitúyese por un discurso oficial no que, pum, nace un novo relato oficial. E dai, ese relato pasa aos libros de historia. E despois aos historiadores do futuro desmontar como era o relato, non era o relato, iso é moi complicado. Entón, nós detectamos eso e dixemos, de feito, dixemos, temos que facer siquera un sketch desto para unha outra noite. Pero foise de man un sketch. Pero empezamos a meter man, claro, que persoas estaban naquela inauguración, a propia Ángeles Cuña, que é unha directora de teatro de Ourense, que é neta de Alexandre Bóveda, que ven ver o espectáculo en Ourense, tamén con moita emoción, a Ángeles, tal. Non sei, denos unha serie de circunstancias da xente que había ali, do que contaba o cadro, de nós mismos investigar sobre Bóveda, Castelao, tal, que, hostia, que empezamos casi como para unha curta ou un sketch e atrapounos a historia de tal maneira que cando a dramaturxia che atrapa a ti, cando que tens que contar che atrapa a ti. E eu, que ao principio era un pouco máis escéptico, entrelle man ahora este cuadro de Castelao, sí, pero Xesús Ron, sí, non é mala idea, tal, sí, non, está guai, tal, pero como facemos, andábamos aí bailando, pero, chaval, fui meternos aí a fariña, enfundarnos en todo ese mundo, empatizar co inhumano que foi aquel, empatizar que emoción de Castelao Cejo, me cago en Dios, na Argentina no ano 45, intentando pintar a cara do seu amigo, do seu irmán Bóveda, que fusilaran aquí, non sei canto, cando sin probas nun xuicio farsa, que está a documentación, está todo o xuicio que tamén sale no espectáculo un pouco, fixemos aí o que foi aquela farsa sumarísima, aqueles xuicios sumarísimos que non sei que, están todos os testemunhos, como se arreglaban os xuicios daquela, que se siguen arreglando hoxe en día, que, a ver, que non só era daquela, pero daquela costaba che vida. Hoxe en día igual che costa unha inhabilitación, como Álvaro García Ortiz ou como outros, pero daquela costaba che vida, e a Bóveda despois investigando nel, xa che digo, era un tipo, foi o que creou as caixas de aforros como conceptos, foi keynesiano, Keynes seguiu as teorías de Bóveda a nivel económico, eu pensei que fora ao revés, non sei que me dixo, foi pouco, foi Keynes o que seguía a Bóveda, porque era unha mente preclara de la hostia, iba por Calvo Sotelo, un que había antes, quería que fora ministro de Facenda e Economía, o sea, Bóveda non era un republicano calquera, que falaba gallego en Pontevedra, Bóveda era un tipo que iba transformar moito este país, era un home que iba a facer moito ben, por eso había que quitalo de diante canto antes. Daí o dolor de Castelao, que eran amigos, pero sabía da importancia de Bóveda, daquele sentimento tamén que nacía daquela, aquela Galicia soberana, liberada, que despois derivou no que foi, a Galicia máis nacionalista ou a Galicia máis galeguista, despois xa non me meto aí, pero aquel momento as irmandades da fala, todo o que estaban nacendo aí tamén era moi potente, e cortaron de raíz con aquel golpe que, por certo, en latín significa ictus. Non digo nada máis. Creo que se xeches todo de ti. Inda imos ter ocasión de volver a ictus porque ahora imos ir antes á rúa. Temos a nosa compañera con achadas que vai traernos as preguntas da rúa ata aquí. Esto de interactuar co público sei que che gusta, así que imos ver que che ten o público e xa verás como imos acabar en ictus outra vez, xa verás. Que xa toca empezar. Imos, que eu quero saber que preguntas ten a xente da rúa para Miguel de Lira. Pois vou vos ensinar unha foto e a ver se sabedes quen é. Vale. Sí.
E Miguel de Lira. Sí. Pois eu o que vos vou dicir é que se lle queredes mandar unha pregunta para que el responda. Si se acorda cantas escaleiras había na entrada da Facultade de Filoloxía. Cal é o primeiro paso que fai el para construir as súas personaxes? Evaristo O de Miguel de Lira. Que bo. un actor, exactamente. Efectivamente. O de Mareas Vivas. Mareas Vivas, claro, ese. Eu me acordo que me falaron moito na casa de Mareas Vivas del cal foi o momento máis incómodo grabando unha serie. Esa é boa, esa danos salseo, esa é maravillosa. Pero estaba pensando en Celso Celso non, Celso Currás é o conselleiro en Currás, En Currás. o personaxe que bueno, que entendo que encumbrou aquí en Galicia. Xa lle quedou o nombre tamén, el non lle quedou outra. Pois que vos parece se lle mandamos unha pregunta? Podemos preguntar que grado de satisfacción ten coa serie que grabou. Se lle serveu para o futuro, para traballar no futuro, non? Bueno, por onde queres empezar? Que iso Por de orden. que non é tanto erro, o sea que... Empece por a última. Evaristo Currás ven de Celso Currás? Empezo de atrás para diante logo. Sí, é curioso, porque os guionistas, na altura, creo que lle chamaron a que era conselleiro daquela era Celso Currás, Conselleiro de de Educación. Educación. Da lá de Trabada, bueno, dos currases da lá. Entonces, os guionistas querían facer un guiño, entonces puxeronlle a Celso, Celso Currás, puxeronlle ao Furtivo, que iba a ser... Evaristo Currás. Evaristo Currás, De Conselleiro de Educación. puxeron Celso Currás. A Petróleo tamén había outra guiño aí con outro político, non me acordo. Total, que chegara o director daquela serie nas primeiras temporadas, que era Reixa. Entonces os da Galega detectaron, bueno, todo moi ben, tal, a serie, os guións, tal, pero hai que cambiar este nome, non lle podes chamar Celso Currás porque é o conselleiro de Educación. Entonces os guionistas tuveron que cambiar e puxeronlle Celso a Petróleo, Ajá. que era Celso Petróleo, e a min inventaron outro que era Evaristo Currás. Entón, para acabar a anécdota, que preguntaban aí tamén tal, a confusión dos personaxes, das mochilas que nos van entrando personaxes, non preguntaron deso, pero sempre se fala un pouco, canto tes aínda de Currás, de non, de Padín, dos personaxes. Entón, eu tuve unha confusión bastante guai, que despois daquela etapa de Mareas Vivas fixen outras series, outros personaxes, moitos, evidentemente, con chévere en audiovisual, memorables, pois Pepe Inglés, Krivinsky, bueno, non me quero liar por aí, pero hai personaxes que teño moito cariño, as Morga, xe chos dixo eu por si non falamos, que non hai tempo para falar de todo, non? Pero tamén fixera en Vivir sin permiso, unha serie con Coronado, fai relativamente pouco, serie de narcotráfico, noso gran género, vale? Entón fixera un personaxe, que era un dali do Joroba e tal, que tiña uns cuantos capítulos e despois forcaban, mataban. Bueno, eu sei morrer ben, así renaso na seguinte serie. Total, que eu non era consciente nin siquiera do nome do meu personaxe, créeme. Fixen aqueles capítulos, era a serie de Coronado, tamén estaba o Cer, eu era un que estaba por ali, que tiña nome propio, pero da igual, era un cómplice deles, outro narco de medio pelo, algo así. Chegamos a Vitoria, País Vasco, a actuar con unha obra de Chévere, non sei con cal fóramos, e pola noite fóramos... seguramente Eroski para iso, a palabra Eroski ali chamaba moita atención, tuvo moita distribución ese espectáculo en Euskadi, bueno, total, fomos tomar unhas capas pola noite de cañas, tal, e íbamos por unha rúa de viños, por Vitoria, por a zona bella, e de repente, Celso, empezamos a chamar, Celso, oye, mira quen está aí, Celso, la hostia, Celso, entonces, eu irei para atrás, a ver que cojones era, si era por min. E eu con Patricia de Lorenzo, íamos os dous, que aquel día quedamos aquela hora que éramos os dous para tomar a última caña e tal, non sei que, Celso, tal. Entón, miro para atrás, vexo que é por min, e digo, hostia, Celso. E primeiro penso, Celso, claro, Celso Currás, pero Celso Currás non, era Evaristo Currás, que era Celso Petróleo. Isto que acabo de contar, pensei que, hostia, venme a cabeza de Celso Currás, pero claro, eles non era Celso Currás. Era Celso, o narco de Vivir sin permiso, porque eu nin sabía que se chamaba Celso. Pero persígueche o Celso, está claro. No, que non, Evaristo non foi Celso. Pero bueno, o Celso baila alrededor da miña tal. E eu dicía, hostia, non, pero como, pensei, como pode ser que non sei nin o nome do personaxe? Cando fixe non sei cantos capítulos. Para que vexas que algúns personaxes teñen nombre propio, márcanche, e outros pasan pola tua vida pola miña. Pero polo dos espectadores non. Dillo aqueles todos de Vitoria, Celso, la hostia, ven tomar un zurito.
despacharán para Celso, joder, Celso. Bueno, outras máis cousas. A ver, Bueno, cal é o esta era primeiro neutra. paso? Sí, para construir a personaxe, cal é o primeiro paso? O sea, é que moitas veces non construyes... Claro, sempre se pensa que todo vai en base a personaxes, non? E podes actuar non só desde o personaxe. Podes actuar desde ti, desde o teu antipersonaxe. O sea, non todo o que se representa se lanza desde os personaxes. É o primeiro que lle diría a quen pense que é así. E hoxe en día máis, hoxe en día hai moita maneira de representar desde a naturalidade túa ou desde tal, pero non desde un personaxe. O personaxe que che dá, se o tes, eu xe moi claro que é un personaxe. Agora estou con unha película que ainda onde tuve que ir á iglesia de Ró, do Cruceiro de Ró, falar con un cura, porque teño unha peli ahora que estou rodando de Pedro Díaz, unha ópera prima, bueno, aproveito para falar un pouco del, xa que é ópera prima, que se chama Un Deus que non baila, que parece o título de cine brasileiro. Bueno, aí teño que facer un cura máis ou menos estricto, co que pasa na película, tal, cula tradicional e non sei que. Entón eu, aí que fixen? Bueno, primeiro o guión, entender de que vai ese cura. Por que é estricto? Que lle move? Cree realmente no que di? Ou é falso? Cal é a verdade dese personaxe no guión, vale? Ese é o primeiro paso fundamental. Todo está aí no guión, porque non escribira, dá igual. É máis polo director que te está ofrecendo a ti. E ti xa estás lendo o guión tamén, co director, ca directora, e tamén che está dicindo como quere, todo está nese momentiño. Se ti percibes ben ese momento, xa tes as claves do personaxe todas aí. Outra cousa que despois te tomes a molestia, como fui eu onte a iglesia de Roca, onde se vai rodar, pactamos co cura que dá misa ali, o tipo moi amablemente, que por certo é un cura venezolano xoven, que non é de Ró, pero traballa ali, en varias parroquias, contoume que está... Hai demanda. Está contratado polo Episcopado de Santiago, el ten ali varias parroquias. Bueno, contoume como funciona eso. E tamén me fixo como é a liturgia, teño varios momentos na misa que teño que facer a comunión, o Cordero de Dios, o que sea, teño que facer, é a miña responsabilidade, facelo ben como fan eses personaxes. É un personaxe, por tanto, non ten por que ser o meu cura estereotipado, pero ese tipo de liturxias e de cousa é estereotipo porque a igrexa leva facendo esa mesma obra de teatro non sei cantos siglos, non? E fan sempre o mismo. O sea, non é que innoven. Nese tipo de cousas fan sempre, levantan da mesma maneira tal. Que pasa? Que despois, por exemplo, a hora da proclama, do responso, aí varían. Que iso é a parte, ese é o que chama o monólogo da misa. Pero todo o resto é igual. Entón, o que fixen? Pois, sumei as dúas cousas. Primeiro, o guión, entender o personaxe. Non é un personaxe que me ten que caer ben a min. A min queríame mellor outro tipo de cura que este que teño que facer, vale? E tuve dous tíos curas, Sabes do que falas, logo. E sei do que falo. É un que lle mellor que outro, pero o que teño que facer precisamente non é o que chega aí. Pero así é a vida, caiume este personaje, entón eu asumo o personaxe e a partir de aí intento facelo ben de palabra, obra e omisión. Momento máis incómodo grabando unha serie? Ningún, así non teño ningún momento... bueno, que sei, se poño de... Bueno, vale, sí. Vale, vamos entón de curras. É que houve moitas de Mareas Vivas, claro, foron 100 e pico capítulos. O sea, incómodo por divertido. Vou buscar esa anécdota en que ahora, según ven a pregunta, salen moitos tamén. Sempre hai momentos incómodos, pero este que foi tal... Bueno, teña un capítulo que tiña que rodar cunha jaliña que lle dábamos pienso, as jaliñas de currás míticas, vale? As galiñas de currás son as que desencadean toda a trama. Se non se atropella a ovos galiña de currás... Con tosar, senón ovos de 2 xemas, vos igual non sabedes que sodes novos, pero eso foi moi importante, esas jaliñas foron moi importantes. Vale, total, que non dos capítulos, currás ou non sei que, confundíase de pienso, non sei que lle daban en vez de pienso outra cousa, entón a jaliña medraba desproporcionalmente, medraba de jaliña a avestruz. Entón o currás chegaba ao jaliñeiro, e entón de repente onde había as jaliñas, unha delas era un avestruz, non? No guión xa sabía que isto viña así, pero bueno, unha cousa é velo no guión, a outra cousa é chegar ali,
E ver o avestruz, claro. Sí, que eu rodaba con moitos animales, hai moitos capítulos con jabalís, con sempre amestrados, tal, máis ou menos todo controlado. Pero vin aquel avestruz, e non só eso, eu tiña que entrar no jaliñeiro, e facer como co cuchillo, dudaba se cortarlle o pescozo, as teorías del, non sei, está o que fora, tiña que matala porque esta jaliña non é normal, sabes? Xa dios que rollo. Entón tiña que meterlle o pescozo o cuchillo no pescozo. E despois arrepentía, non mates, despois outra vez sí. O sea, eu pensaba, bueno, esta avestruz, como teña un pouco de intuición de maldad, vaime meter un picotazo, vaime reventar a cabeza, porque teñen unha forza da hostia. No pico, se avestruces comen, por exemplo, eu daballe millo, entón raspancho, non teñen forza. Pero na cabeza, no cuello, teñen unha forza que che destrozan, cruzanche o cerebro, e tamén nas patas. Eu dixo, joder, tío. Entón dixeron, Miguel, se que és especialista, pero que cojones especialista? Estaba rodando un jaliñeiro de Laxe. Especialista? Quen vai facer de especialista? Alguén do equipo, alguén de vos? Ou distraer da Coruña? Especialista, non me jodades. Veña, va, malo será, veña. Entón entrar e fixara eu esa escena. E confeso que cando acabamos aquela secuencia respirei e dixen, hostia. Que ben me viña o especialista. Hostia. No, porque fixena, fui un valiente, pero pasei nas putas. Fui un momento, preguntabas por un momento incómodo, ese. Preguntaban dende a rúa. Preguntaban dende a rúa. Lembras cantas escaleiras hai na Facultade de Filoloxía? Esa persoa igual que decía as escaleiras da Facultade de Historia. Porque esa sabes cantas eran? Non sei, pero iba moito ali. Porque iba a estudiar moito. Cando estaba en Dereito iba a estudiar a biblioteca da Facultade de Historia, que me gustaba moito, que era de madeira, era vetusta, con aqueles libros tal, había moito silencio e sobre todo lijábase moi ben. Sí. Entón, é probable que as escaleiras de historia, se me poño a pensalas, daría un número bastante próximo ás 15 escaleiras. Pois habría que ver se son esas. Quédanos ao xeto, que nos trouxeches? O xeto. Pois todos somos unhas galletas mariñeiras da Beja. Non sei se se ven ben no plano. Sí. Bueno, teño aquí medio oculto un obxecto. Estos non que son... Non, esas son as gafas para conducir, sí. As gafas viñame ben para contar a historia da... Dijo polo toque que ten Tarantino, non? Sí. Vamos a ver. Para a historia de Tarantino do reloj, non me digas. Sí, claro. Teño este reloxo, non? Que temos aquí. Este xa está velliño. Este é un Seiko comprado na Habana por meu avó, que era papá de Cuba, que era ese home que estuvo lá facendo as Américas, estuvo en Cuba. Entonces, este reloj, meu avó, papá de Cuba, regaloulle a meu pai na petición de man de miña nai. Vale? Unha destas que ven da Habana, comprou na Habana, regaloulle o xenro que iba a ter, non? O que sea, o xenro, Noro. Bueno, o que sea, a meu pai. Toma, Noro é un disco de Xavier Díaz. Vale. Entón, dolle o reloj cuidado, de ouro blanco, ten un valor, non sei que, non sei canto, tal. Bueno, tuvo meu pai toda a vida tamén, por eso dixo que ten o punto da película de Tarantino, non? En Pulp Fiction hai tamén ese relato, o bisavó que lle regalo o reloj ao avó, despois regalo ao fillo, e o fillo morre na guerra, dalle a un amigo, e o amigo... Sí, ten que guardalo. Sabes onde, non? Sei, dime que o teu non ten esa historia. Non ten esa historia tan... Non, a ver... Non imos decilo, para evitar a escatoloxía, pero efectivamente no Rejo, plantou no Rejo, varios anos aí, e doulle despois ao fillo. Tarantino xogou moi ben con esa historia da apoloxía da guerra, da heroicidade das tres, Primeira Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial, e iso foi o que me empatou a min para traer este reloxo, non só por o rollo familiar meu, que era de meu avó, que era do meu pai, na petición de tal de miña nai, hai unha cousa afectiva que me toca, pero eu nunca puxen este reloj na miña vida. Eu só poño este reloj nas películas. E nas obras de teatro de Chévere, que nas que actúo maiormente, e se repasar as fotos, imaxes, tal, verías este reloj en mogollón de personaxes distintos. E máis, respondendo a pregunta ese, que é o primeiro que faz para preparar o personaje? Poñer o reloj. Independentemente do personaxe. Porque este reloj váleme para calquer personaxe. Pega con todo. Pega absolutamente con todo. É alucinante. Entonces, bueno, eu teño esta cousa de dicir, bueno, pois, jústame
vou contar o do reloj, porque tamén dame a dimensión do tempo que levamos nesta entrevista, que xa levamos, por certo, aquí márcame xa case un par de horas, aunque este reloj atrasa un pouco, tamén atraso eu, non sei se por culpa del, na vida, cousa que non é boa, pero sempre me retraso 5 ou 10 minutos, bueno, perdonade, máis xente que xa me conocedes. Eu creo que tamén este reloj retrasa tamén por aí uns 10 minutos, marca, por tanto, o meu tempo vital tamén non marca, aunque nunca o teño na muñeca, só o teño na muñeca cada un dos personaxes, pero tamén marca, teño comigo desde que naciu máis ou menos chévere, por aí. Foi nese momento que me regalou miña nai. Sabes, cando soubo que eu me ia dedicar ao teatro, que me gustaba moito, regalou o reloj. E reivindicou que, e dixen, joder, que claro na nosa familia eu que me dedico a isto do teatro e tal, e non temos ningún precedente, como cando che preguntan de hepatitis, non sabes? Tienes hepatíticos en la familia? Penso que non. Entonces, tienes el azúcar un pouco alto, non sei que. Bueno, pois, con o teatro, con este igual, eu dicindo, non temos ningún precedente de artista na familia, pero, pois mira, salen eu por ali. E aí foi cando miña nai reivindicou que ela facía teatro de pequena, Clarisa facía teatro xa co cura, con aquel cura, máis con outros curas, con curas de película, con curas da vida, xa facía teatro, facía en xiras polo Consello de Xunta, a Muros, polo Concello de Carnota, facía en tal, e ela xa era unha gran actriz que despois preguntei a xente dele, efectivamente, túa nai, era boísima, era unha rapaziña orfa, entón ainda, aparte de que ela era moi boa, dábanos moita pena actuando. O pai estaba en Cuba, o do reloj, e súa nai morrera, na gripe española, por certo, todo aquele mundo de non sei canto, entón, ela quedou tal, e facía moi ben. Entón, ela xa fora actriz de pequena. Entón, de aí che ven, meu fillo. Entón, por certo, tal, eu quero che regalar o reloj. Non sei en que momento, por aí nesa altura, e xa puxen nos primeiros espectáculos de Cheve, xa estaba en Río Bravo, xa estaba dos primeiros espectáculos, estaba este reloj. E como última reflexión do paso do tempo, miña nai, os 40 anos de Cheve reloj, sigue marcando aquí esta dinámica. Tamén fai gracia polo lado da guerra que vin, revisei a escena do reloj de Tarantino, do bisavó, o avó, o fillo do amigo que morre na guerra por disentería. Bueno, este é un detalle de guión, o Christopher Walken, non? Que era o actor e tal, que fai super guai aí ese monólogo do reloj, hilarante. Pero eu sempre pensei que Tarantino tiña unha posición cómica moi distanciada e moi ridiculizante do rollo militar. En Pulp Fiction, por como é a película, fragmentada e tal. Esta escena que fai unha apoloxía da rectitud militar e tal, pero desde un reloj que vai metida, donde vai metido. Xa, hostia, sempre me pareció así. Pero é de aquí que últimamente, a raíz desto, estamos, non na Primeira Guerra Mundial, non na Segunda, estamos a piques da Terceira, non? Que xa sería xa o reloj. Veñemos pesimistas e sí, non sei se o reloj chegaría tan aló. O fillo xa sería fillo do fillo, tal, pero estamos aí, a veces cerca da terceira. E Tarantino, infelizmente, é un dos que de alguma maneira defende o armamentismo activo, como é xudío, pero non sabía que era xudío sionista, así tan metido. Pensei que era un tipo máis tal, e sorprendeu-me negativamente, e pensei, entonces que pasa? Que sí que Tarantino defende ese rollo militar tan activo. Que o do reloj iba en serio. Deixo aquí a reflexión, nestes tempos de paz, que a guerra tan cerca, a Tarantino, se me está escoitando, Tarantino, por favor, reflexiona. E fai escenas bonitas, como a do reloj, pero non te creas o rollo da guerra, porque estás adiestrando as túas fillas en combates militares. Hai uns vídeos que me deixaron noqueado. Un non para de noquearse cas cousas da realidade, do que acontece día a día, e por iso ten que existir chévere para facer teatro do día a día. Pois ata aquí chegamos, Miguel. Un placer facer esta viaxe contigo no vagón. De alguma maneira, os conselleiros de Educación persíguente. Non físicamente, quero pensar, digo por Celso Currás e porque en Ictus acabas meténdote na pel do actual. Sí, de Román Rodríguez, sí, que ten que vir ver a obra, se invito. Non foi? Que eu saiba, non, pero ten que vir un día, Pero a mí gustaríame que hoxe te despedises como tal e como pechas a intervención de Román no espectáculo. Bueno, pois nada máis, é moi ben pola miña parte. Non cabe dúbida. Gracias, Miguel. Chin, chin.